Falamos agora con Manuel Lorenzo Varela eh, maioría absoluta enchantada, un resultado agardado, non agardado Os nosos parabéns Moitas gracias, eh, o resultado... Mm, si, sí, nos traballábamos con esas posibilidades E había, bueno, pues, alguna xente que nos estaba dando resultados de enquisas Que podríamos estar aí ao borde da maioría, de seis e medio para arriba, de sete pois pues, houve un momento incluso que nos dicían que de sete e medio para arriba, oito, que é imposible, non? O sea que facendo números, pois pues, teria que haber unha debacle de todos os demais, pero haber cinco formacións políticas é eh, moi difícil conquerir, bueno, pois pues, por encima do 45 ou 46% dos votos que é o que che dan un pouco a maioría absoluta, non? Pasar do 50, do 52, 53 xa sería eh, demasiado, non? Bueno, fai un momento que o veía moi serio a pesar de, deste de resultado aplastante, non? Bueno, a verdade é que mmm, non é para tirar foguetes E falando de foguetes, que nos dicían que habíamos votado pois, pues, o miércoles neles, pois, pues, non, non foi así E agora que ganamos tampouco os vamos a votar non? Os foguetes que se votaron o miércoles foi dunha despedida de solteiro dun rapaz aquí de Chantada E o que está claro é unha cousa, a seriedade pode vir un pouco Porque isto que che dá é unha cara de responsabilidade tremenda, non? e ainda que eu sei que mm, pola xestión que, que se veu facendo durante estes 4 anos de mm, plan de que estábamos atados de pese en para poder invertir, que non había pues, que invertir con 60 ou 70 mil euros ou 78 que che daban os presupostos por parte de intervención, pero sabemos que ahora, a partir de ahora, pues, vamos a poder contar con 650, 700, 800, en algún dos anos probablemente por encima de un millón de euros para un pouco de volver aos veciños todo o que fixeron os veciños por nós, que o fixeron no 2011 e o fixeron moito máis agora neste 2015, o que está claro é que eh, debido a esa carga de responsabilidades si cabe un, pues, si estes días non dormía moi ben porque eh, con tanto traballo e con tanto ajeretreo non conciliaba ben o sono pois pues a partir de agora que a responsabilidade que che entre encima pois pues, tampouco vai ser moi fácil conciliálo Como plantexou esta... esta campaña INTA? Ben, pois a, a campaña nos present, plantexámola con toda humildade e incluso pedindo perdón á xente porque non habíamos podido eh, digamos, prestar os millores servicios posibles, sobre todo cando veíamos eh, por cantidade de pistas que nos acercábamos eu que sei, pois, eh, a Bermún por zonas de arcos, por zonas de brigos e por aí tiñamos que pedir perdón porque ir pedir votos, tal como estaba a situación desas, de deses accesos, pois pues, é, eh, hai que ter valor, non? Pero, bueno, eh, tamén explicábamos dicindo que habíamos estado de pensamento, os propios ciudadanos se deron conta eh, da situación, según lle explicábamos nos do Concello, supero non entender, Cre, creen en nós e, olle, o que temos é que devolverlles con creces todo aquel apoio e cariño que nos deron durante este, esta campaña e estes, año, estes anos pasados. Non? Que accións ou que políticas cree que valoraron neste caso os veciños de INTA para, para darlle pois, pues, este resultado? Non sei, sé, eu penso que son sobre todo as políticas de proximidade ás cidadanes. Os cidadanes podelle facer pois, 5, 10, 15, 20 obras pero se si os tratas mal, pff, eh, o que se van é dar as espaldas. Non? Eh, nos insisto, explicando por activa e por pasiva cal era a situación do Concello o que se podría facer, o que non e bueno, pois pues falando un día así e outro tamén e dando a cara, e insisto, que dicía fa un poquinho pedindo perdón cando non podías facer cousas que eran absolutamente necesarias eu penso que esa cercanía e esa boa educación e esa tesitura que nos move aos componentes de INTA de estar perto de os cidadanos, eu penso que nos dan un pulo importantísimo para ganar eleccións. Eh, bueno, falamos en todo caso dunha perda de, de votos eh, para a INTA, aínda que gana en concelleiros. No, a perda de votos hai que saber analizar. Primeiro, hai que valorar que de un 81%, que eu non teño os datos fiables, pero pasamos a un a un 66 ou un 60%, 67% de participación. Iso quere decir que, pues, que se baixou en torno a 12-13 puntos de participación. Baixamos en poboación tamén e baixamos en torno a 250-260 ou eh, posibles votantes que pasaron a votar do outro lado, por desgracia. Non? entón, inda que se baixou un número de votos, eh, conquerimos, non se facíamos unhas cifras eh, con respecto aos 2.401 votos que habíamos feito nas anteriores. Se si agora son 2.370 aproximadamente, bueno, pois pues baixamos 31 votos, pero se si temos en conta, insisto, 250 que habíamos tido eh, que, de persoas que falleceron, que votaban nas anteriores, máis, eh, un 12, un 13% menos de participación, o que estamos subindo votos, non? Dese de conto a de que un 12%, un 10% simplemente menos de participación, xa son perto de 600 votos. A eso xa sumamos 250 que falleceron, pois pues aproximámonos a 850, 900 votos menos, non? hai cambios eh, na, na oposición, non? pois eh, sube un concelleiro o PSOE, aparece unha nova forza con un concelleiro e tamén perde outro o partido popular. Como vai a tratar vostede a oposición? Ben, vos a de ter maioría absoluta, o que está claro é que mm, eu penso que son unha persona violante e ali nas, en todas as comisións informativas e en reunións que vamos a ter para eh, preparar plenos e para eh, traballar, digamos, por, por chantada, vamos a contar eh, como non pode ser de outra maneira con eles, non? Eh, o que está claro é que veñen a ser os mesmos grupos que tiñemos hasta ahora, se si hasta ahora estábamos posos de independentes, máis Partido Popular, Nacionalistas e SOE, bueno, pois pues pasamos a eh independentes, PP e Por Chantada creo recordar, non? Entonces, eh, digamos que a composición varía un pouco polo noso lado porque nos vai permitir quitar proxectos adiante sin ter que estar eh atado de pense máis como estábamos hasta ahora e ainda que eu teño que recoñecer que bueno, pois pues, eh, os distintos grupos da oposición, sobre todo nun momento SOE, e depois os tres concelleiros do PP pois pues, nos facilitaron bastante a labor para traballar polo povo de Chantada. Non? E agora pois entran a formar parte do, do seu equipo, que será o equipo de goberno, dous novos concelleiros, que son Diego Tero Veiga e Juan Alberto Diego Fernández, se non teño mal sí. aquí os datos. Sí. Non sei se, si, bueno, son dúas persoas ou é moi pronto ainda para configurar en que área se, de, se dedicarán. E se de conta que eh, acabamos de facer o reconto fai hora e media, se si me fala ahora de repartir áreas, o que está claro é unha cousa, que en vez de cinco vamos a ser sete para repartir un pouco o traballo, non? Pero o que está claro é que... Xente un pouco, pois, preocupada ou especializada mellor en determinadas áreas, non? Que sempre pode aportar... Mm, teme que permitir que nos poñamos a traballar precisamente neso tamén, E tamén hai que dicilo todo. O día 13, cando se eligen os alcaldes, e eu, se non conto cos os outros seis compañeros eh, de, da, da propia lista que me voten, eu non salgo alcalde. Primeiro hai que ir paso a paso, non? me imagino que non, que non ocurrirá eso, pero o que está claro é que eu sí que me vou a votar a mí mesmo, pero teño que contar cos outros seis tamén. Se imagínese que non o fan e que eu non son alcalde. Se, Entonces, se vostede ven ata, ata, esa data con eles. que sí, pero de, de pouco vale que lle dixera hora que empeza a repartir áreas cando en realidade vos pues, eu son alcalde en funcións. Eh, pois pues, eh, coméntenos simplemente xa para ir pechando, rematar, eh, algún compromiso que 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 queira facer vostede ante pois pues, eh, ante os cidadáns que o apoiaron maioritariamente de cara, pois pues, o próximo mandato, non algún aspecto onde queiran traballar inta. Mire, o, o meu compromiso non vai ser só para os que me votaron, o meu compromiso vai ser para todos os cidadáns de Chantada. Está claro que todos os cidadáns de Chantada, unha maneira ou doutra, pagan eh, tributos e pagan o ayuntamiento unha recaudación que despois ten que revertir eh, de alguna maneira nos servicios para todos os cidadanes que poden estar absolutamente tranquilos que aqueles que lle votaron a, a outras formacións como pode ser o PSG, PSOE o, eh, por Chantada e o Partido Popular que van a ser atendidos tamén tamén digo unha cousa eh, sobre todo nos primeiros días Eh, cando che veñen polo Concello por calquer circunstancia, nota, se, nota perfectamente a perfectamente aquela persona que te apoiou e aquela outra que ven medio tímida e agachada pero que, que todo o mundo que, eh, que vive enxantada e que teña que acercarse ao Concello a tramitar calquer circunstancia ou calquer necesidade sexa do partido que sexa vai ser ben atendida igual, non podría ser de outra maneira eu tendrei ten... E... algunha medida eh, para os cidadáns de Xantada? Bueno, eu iba a dicir, tendrei pues, mil defectos, non? pero ese eh, o de a democracia e a liberdade pues, um, poden a, analizar outros tamén, non? pero penso que a teño bastante configurada e predico co exemplo. Non? Pois eh... Quedamos sin saber entón en que áreas van a, a, traballar especialmente ou algún grande proxecto. Ben, Falábamos diría... últimamente, por exemplo, pois do, do rural, non? De, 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 os servicios no rural falaron vostedes bastante durante a campaña e antes tamén durante o goberno. Si, está no claro si esto... que eh, non só o que temos que facer é unha modificación presupuestaria, según os datos económicos que manexamos, mm, vámonos a salir do plan de ajuste, reducimos eh, débeda hasta un 61,9% cando estábamos por encima do 80 pico, 90 pico cando empezou a legislatura que niste entre, en vez de pagar un 4,08, de tipo de interés, pagamos un 0,9, parece que xa me repito, non? E que nos van dar unhos resultados mm, económicos de poder facer unhas modificacións, o presuposto do 2014, que temos te prorrogado, pois pues, de entorno a 650, 700 mil euros para investimentos. Se si o podemos invertir en terminar e rematar de darlle unha volta a todas as carreteras que temos en mal estado e darlles unha remodelación a poder ser total para que non haxe a nadie que ande por aí pues, pisando fochancos ou baches, a facer entre outras cousas que teríamos que atender tamén, non? Nas áreas que vamos a funcionar, non levamos un programa eh, concretamente con nove eh, nove digamos, eh, áreas donde queremos actuar con toda con todo de detalle que nos viría ben para cada un, eh, nove concelleros, para cada unha desas de adicar a un concelleiro, non pode ser, algúns ou eh, outros vamos a ter que cargarnos un pouco máis de traballo e en sete áreas meter as outras dúas para mm, traballar desa maneira, non? pois pues tenemos oportunidade de, de, de falar destes de, de proxectos e de outras cousas eh, nos vindeiros meses e agradecemoslle pois, pues, a súa presencia aquí seguramente pois, pues, hoxe lle quedará algunha noite de, de celebración ou de descanso non sei. Sí, bueno, A verdade é que pois, pues, me queda un montón de xente esperando para tomar un pincho e un viño e en todo caso agradecerlle a vostede e a todos os que compoñen a Televinte que, bueno, pois, pues, que sigan contando comigo para cando crean oportuno e y eh, para darlle a coñecer aos cidadáns de Chantada pois, o que se está a facer ou que, o que pretendemos facer, non? E, ou o que quixéramos facer por eles. Non? Pois moitas gracias. Gracias a vostedes.